Vou apenas dizer que o professor Domingo González Lopo é um historiador. Fez a sua tese doutoral sobre o tema das mentalidades religiosas do antigo regime na Galícia Ocidental. É um tema a que tem dedicado particular atenção. É professor na Universidade de Santiago desde 1986 e entre 99 até 2017 ocupou o cargo de coordenador adjunto da Cátedra UNESCO sobre Migrações da Universidade de Santiago, um cargo que como subdiretor voltou a ocupar em 2020. Desde junho de 2017 a setembro de 2019 foi o diretor da Cátedra do Caminho de Santiago e das Peregrinações. Entre as suas principais obras, destacamos os comportamentos religiosos na Galícia do Barroco, publicado em Santiago em 2002. Vamos então ouvir o Sr. Professor, é um prazer tê-lo aqui. Obrigadíssimo. Bom dia. Tenho que começar agradecendo moi sinceramente os organizadores desta primeira xornada a xentileza que tiveron de me convidar a participar nelas, falando dun tema que realmente me ten interesado xa desde os tempos en que eu redactaba a miña tese de doutoramento, xa choveu obviamente desde aquela época. É un tema recurrente na miña investigación, a veces apartado por esa dedicación ás migracións, sobre todo ás migracións de galegos en Portugal e especialmente en Porto e en Lisboa. Por lo tanto, o meu sincero agradecemento e a miña satisfacción por falar na Universidade de Coimbra, decía o profesor Cauchi, desa situación, ese respeito a esta institución, tamén na nosa terra, en Galicia, en Santiago de Compostela, Coimbra é unha referencia académica importantísima. A miña primeira conferencia nesta universidade foi para min casi como un mérito que de algún xeito considerei como a entrada realmente na academia, na categoría de académico de universitario. O tema que me traio xa aquí, hai un pequeno erro no título, porque debería ser Caridad en Peregrinación, portugueses en el Hospital Real de Santiago en el siglo XVII e XVIII. Faltou o século XVII que vou, pero non ten maior importancia porque faremos referencia na nosa exposición. Estudar a peregrinación a Santiago é complicado. E é complicado por unha razón, porque non temos fontes. Temos, obviamente, moitas referencias de carácter cualitativo, moi interesantes, sobre todo para marcar o que son os ritmos da peregrinación. Agora, estudar a peregrinación desde o punto de vista cuantitativo é difícil, porque realmente non se ten conservado rexistros de peregrinos. Si hai rexistros de hospitais, pero os hospitais rexistran exclusivamente aqueles peregrinos que estaban enfermos. Certamente, en Portugal hai unha institución magnífica, son as Santas Casas de Misericordia, que asistían os peregrinos no seu camiño, no seu deslocamento. Pero a conservación dos espolios documentais das Casas Santas son diversos. Hai algunhas casas cun espolios bons, hai outras que perderon, ou outras que apuntan indistintamente viaxeiros en distinguir ben se estamos a falar de viaxeiros ou de peregrinos. Nese sentido, os traballos extraordinarios da profesora Araúxo da Universidade do Miño, que ten estudado as misericordias do Norte, ten feito algunha aproximación interesante a este tema, mostrando fundamentalmente as posibilidades e, sobre todo, as lagoas, que nunca conseguiremos preencher. Aquí, en Coimbra, a profesora María Antonia López, distinta profesora e estudosa da asistencia social, ten tamén feito unha aproximación interesante a este tema. E, recentemente, a doutora Liliana Neves, de Miño tamén, do Universidade do Miño, ten feito un interesante traballo, tamén utilizando os espolios documentais das Casas Santas. Como digo, institucións como o Hospital de San Marcos ou como os hospitais de Ponte de Lima, onde está tomada esa fotografía da dereita, esa representación dun peregrino, que obviamente, de algún xeito, iconográficamente, representa a importancia que estas institucións tiveron como asistencia ao peregrino. Temos na literatura depórica importantes informacións acerca da asistencia que prestaban. O profesor Cauchi, descubridor, estudoso, que publicou
o importantísimo viaxe de Nicola Albani. Albani recorreu os camiños de peregrinación en Santiago, en Portugal. Albani deixanos unha referencia importante da asistencia que os peregrinos levaban nese camiño nas misericordias e explica que ofrecían as misericordias, que ofrecían as misericordias ao peregrino. Efectivamente, axudaban aqueles que estaban enfermos, doentes, dábanlle esmola, se a precisaban, proporcionabanlle unha carta guía para que foran recibidos na seguinte casa santa que encontraran no seu camiño. En caso de incapacidade motriz, aseguraban o transporte, fose de cabalo, fose de carro, fose de barco, e efectivamente tamén, obviamente, se falecían, concedían e dábanlle un enterro digno no seu cemiterio. De feito, como digo, temos importantes referencias. Hai dous pequenos datos que están tomados da Santa Casa de Misericordia de Coimbra, 1752, están publicados pola doutora Aurora Rego, que estudou nun traballo moi interesante aos camiños da costa, na parte norte de Portugal. Despedí con un pobre pelegrín ao pasar en un barco para Vilanova, 40 reis. Despedí con un pobre doente que ía a Romaría de Santiago do barco 100 reis. É dicir que realmente está. Non só. Albani, precisamente por iso tan interesante, outros moitos aspectos, obviamente, pero Albani é moi interesante porque nos explica tamén o recurso aos conventos, e aos conventos franciscanos. E a asistencia que vai recibindo nos conventos franciscanos era tamén fundamental, porque cando menos recibían algo de alimento e podían descansar a cuberto, non era pouco. No Hospital de Santiago tamén temos, obviamente, información, Hospital Real. Non se conservan rexistros de entrada de peregrinos. Pode que os houber. De feito, aquí na ilustración, na parte inferior, nesta parte que estou a sinalar co rato, co cursor, estaba a peregrinería de homes e aquí a peregrinería de mulleres. Houbo rexistro de entrada de peregrinos? Probablemente. Eu, nestes días que estiven tomando información, encontrei referencias a morreu na peregrinería de homes un individuo antes de ser asentado, o que quere dicir que algún tipo de asento habería. Esta tarde, Ana Bandeira vai falar dun rexistro de peregrinos que sí se conservou, 1807 a 1825, estudado xa polo meu colega, profesor Enrique Martínez, falecido desgraciadamente neste pasado mes de agosto. É un rexistro de peregrinos. Houve outros, seguramente, pero o espolio documental do Hospital Real padeceu destrucións e non se conserva inteiro. Si se conserva o que é o rexistro de entrada de doentes. E a partir desde aí podemos, obviamente, de xeito indirecto, achegármonos o que é a evolución dos peregrinos, fundamentalmente da procedencia deses peregrinos. E obviamente os portugueses tiveron aí un papel importante durante o tempo. Bueno, estes son as rotas dos camiños fundamentais, o camiño portugués por excelencia, pero hai outros camiños, obviamente, sendo eu nese breve tempo que me encarguei da Cátedra do Camiño de Santiago das Peregrinacións, concederamos unha bolsa para un estudo que se estaba entón a desenvolver en Vilar Real sobre o camiño interior, ese camiño de Viseu, cara ao norte, con patrimonio xacobeo, é un patrimonio artístico, é un patrimonio natural extraordinario, un camiño que probablemente nos próximos anos, tendo en conta este desenvolvemento dos camiños de peregrinación portugueses, acadará unha progresiva aceitación, un progresivo interés. Peregrinos que falecen no camiño, é interesante esa, os libros parroquiais, os libros de difuntos parroquiais, vanos deixando tamén nota desta pasaxe. Este en concreto é dun libro parroquial da provincia de Ourense, do Bispado de Ourense, e di que no 5 de maio de 1670 faleceu un peregrino natural de Aldreo Alcaide, non sei onde será esta localidade, obviamente a pronuncia portuguesa era moitas veces difícil para aqueles que tiñan que tomar nota da toponimia en Galicia, arzobispado da Guarda, sabemos polo tanto que era da Vila Interior, no Reino de Portugal.
deixou 15 tegas de pan para que fosen distribuídas nesta vila, obviamente entre os pobres. Esa vila era a vila de Xinzo de Limia. Bueno, o camiño portugués, camiño perigoso, esta é unha ilustración que nos fala deses perigos, ese encontro con un asaltante no monte de Lima, que conta Albani no 48, a doutora Liliana Neves fala como en 1603, en Vieira do Miño, había un grupo de ingleses que asaltaba sistemáticamente os peregrinos. E é curioso porque diela, e a veces aparecen uns peregrinos ingleses atendidos na misericordia de Ponte de Lima. Probablemente, cando non tiñan peregrinos, acudían a pedir esmola a Casa Santa e despois volvían ás súas actividades, porque coincide na mesma época. Obviamente, este camiño portugués está marcado por unha serie de fitos enormemente importantes. Tui ten un importante hospital de peregrinos xa medieval, este que está aquí, o peda da catedral. É un hospital que é reconstruído varias veces. Infrutuosamente, teño defendido que esa lenda de que as peregrinacións a Santiago entran en decadencia na época moderna é unha lenda falsa. E que as peregrinacións en época moderna se ven seguindo un proceso oscilante en función das boas ou malas situacións existentes, manteñen unha vida moi activa durante todo o período moderno. E realmente este é un exemplo. Un hospital como o de Tui ten que ser reconstruído, era medieval, en 1568, e despois, en 1756, volve a ser reconstruído outra vez, precisamente para facilitar esa asistencia aos peregrinos. En Padrón, dunha fotografía antiga do porto de Padrón, hoxe xa non hai barcos no porto de Padrón, pero de calquera xeito, en 1549, construíuse un hospital especificamente para os peregrinos portugueses. Porque, e iso vino as fontes daquela época, Padrón foi un fito para os portugueses importantísimo. É dicir, era unha parada, vanme permitir que utilice a palabra portuguesa, unha paraxe, obrigada para os peregrinos que tiñan en Santiaguiño do Monte un lugar de culto extraordinario. Ainda hoxe. Bueno, Santiaguiño do Monte, non vamos agora, non temos tempo para explicar a cuestión, pero realmente é un lugar onde hai toda unha serie de lendas, de tradicións xacobeas extraordinariamente ricas, e obviamente os peregrinos portugueses tiveron neste punto do camiño un lugar especialmente querido. Por iso, ese hospital, hoxe xa non se conserva, pero ese hospital, ademais, pido atención á data, 1549. Segundo todas as informacións que temos, 1549 é unha data de decadencia extrema na peregrinación, e é verdade, pero para os que viñan de Europa, non para os que viñan de Francia e para os que viñan de outros puntos de Europa, pero para os portugueses obviamente non. Por iso a peregrinación é unha peregrinación que non temos que enfocar do punto de vista da súa análise como unha peregrinación que evoluciona linealmente. Evoluciona en función das circunstancias que existen en cada momento. Por iso, este cuadro, que é unha proposta que fixen xa hai algún tempo, de periodización desa peregrinación, na que hai momentos, obviamente, de esplendor, como a que ten lugar entre finais do 15 e principios do 16, unha época de decadencia importante, entre os anos 30 e os anos 70, son os anos das guerras civis en Francia, os anos da guerra entre Francia e a monarquía hispánica, unha recuperación nos anos 70 hasta 1635, temos moitos relatos que nos falan da chegada de peregrinos, outra etapa de decadencia entre os anos 30 e 60, outro período positivo, 60-80, temos relacións de que están pasando peregrinos por Astorga como se foran moitedumes de galegos que van a traballar a Castela. En 1680, obviamente, a 1714, en unha época de frecuentes conflitos, pero o século XVIII, entre 1715, que se firma a paz entre Portugal e España, 1780-89, o comenzo da Revolución en Francia, estou convencido de que se non é o mellor momento da peregrinación, sería excesivo tal vez, é un dos momentos brillantes, positivos, e sen dúbida ninguna, en proceso de crecemento continuo, da chegada de romeiros
a Santiago. ¿E onde encaixamos os portugueses neste río de peregrinos? Bueno, este é un traballo xa ten algúns anos, é dos anos 60, da profesora María Teresa García Campello, a primeira que estudou os rexistros de doentes do hospital, e temos unha referencia das procedencias. Obviamente, aquí están os franceses, a peregrinación é un fenómeno francés por excelencia, durante moito tempo, os peregrinos franceses basen sempre máis da metade, estudemos a época que estudemos. E os portugueses están aí con un 5,3. Claro que, se ustedes reparan na cronoloxía, enseguida verán como esta cronoloxía é unha cronoloxía que está sesgada. Por que? Porque obviamente desde 1640, co inicio da Guerra de Restauración, e hasta 1668, non foron moitos os peregrinos, sin dúbida, portugueses, que pasaron o Miño con destino a Santiago. Por iso, é unha cifra que está infravalorada. Pero reparen ustedes neste outro cadro, e reparen como entre 1637 e 1639 hai un 54,4% de peregrinos portugueses que están chegando ao hospital. Que pasa cos franceses? É a época da guerra entre España e Francia. É dicir, en canto faltan os peregrinos franceses, os portugueses están aí en primeiro ou en segundo lugar. Obviamente, como decía antes, a partir de 1640 a situación vai mudar. Pero en canto se restablece a relación normal entre as dúas partes da raya fronteiriza, os portugueses seguirán tendo unha presencia importante. En 1727-29 os portugueses están aí entre os 6,1, e reparen a finais do século XVIII. Aquí este cadro é un cadro no que non hai anos santos. Anos santos modulan a peregrinación desde o século XV. Aquí, en estes tres anos, non hai un ano santo. Pero son os anos 90. Francia está envolta en todo o que significa a confusión revolucionaria e as guerras revolucionarias. E, polo tanto, os franceses están diminuindo a súa presencia. Donde están os portugueses? Pois prácticamente supoñen un cuarto dos peregrinos que están chegando a Santiago. Máis do 21% dos peregrinos que se atenden no Hospital Real nestes anos son portugueses. Bueno, e de onde proceden estes peregrinos? Cal é a súa orixe xeográfica? Bueno, aí teñen ustedes unha distribución destes peregrinos atendendo que foi a división administrativa deste país ata os anos 30. Reparen como unha proporción moi importante son peregrinos que proceden de entre Douro e Miño. É dicir, estas comarcas, estas áreas xeográficas do norte. Despois, hai unha presencia importante tamén nesta beira litoral, obviamente, onde estamos agora, e, por suposto, a área de Lisboa. E non por acaso, hoxe en día, cando falamos en peregrinación, temos a ser un pouco cuadriculados. É dicir, peregrinación, o camiño, vamos a andar. Nesta época, a xente que quería era chegar a Santiago. E quería chegar a Santiago de xeito rápido e cómodo, e seguro. E por iso, moitas veces, Lisboa é un magnífico porto de embarque para ir ao norte e para regresar. Eu que traballei cos rexistros do Hospital de Todos os Santos, o Hospital de San Xosé, buscando os meus galegos que traballaban en Lisboa, aí atopei ás veces peregrinos venecianos, peregrinos franceses, que obviamente están de regreso, que están buscando un barco para retornar ao seu punto de orixe no sur de Francia ou na península italiana. Bueno, esta é unha distribución xa atendendo á distribución actual, por distritos, para ser un pouco máis preciso. Obviamente, Viana do Castelo, Braga, Porto, Vilarreal, son os tres distritos que de algún xeito levan a parte do León dos peregrinos. É dicir, aí está unha proporción destacada, unha proporción fundamental, seguidos, depende das épocas, Coimbra, obviamente, e despois Lisboa. No ano 1745-62 é un tramo que escollín porque coinciden varios anos santos. E gústame comparar os anos santos cos anos normais, para ver o impacto dos anos xacobeos. Bueno, neses anos non só chegaron peregrinos continentais, tamén viñeron da Lenmar. Hai dous que chegan dos Azores, un que é da Illa de San Miguel, Ponta Delgada, outro da Illa de San Xoxe, non di o local. De Angola chegan tres,
como di a documentación, morenos, estamos falando de pretos, por tanto, un que chega da Costa da Mina, dous que chegan da Bahía, un tamén preto sen dúbida, outro polos apelidos e a roupa que levaba sen dúbida un peninsular emigrado tal vez. Da India hai unha muller que di nacida en Portugal, pero indiana, polo tanto a familia chegou nalgures da Asia e estableceuse en Portugal, e hai cinco que non especifican o local. Obviamente estamos a falar dunha peregrinación, como é habitual na peregrinación a Santiago, e non só, tamén a outros santuarios, fundamentalmente masculina, destes 72 individuos que teño localizado para este período, 62 son homens, 10 son mulleres. Bueno, isto é simplemente unha agrupación por distritos en función desa xeografía que víamos antes, bueno, simplemente para destacar de xeito claro como ese norte está moi presente na peregrinación. Non é casual, como se dicía nestas intervencións que tivemos oportunidades, nestas magníficas intervencións que me precederon, como realmente as tradicións en Viñais, e estas tradicións do norte, son tradicións na que o Camiño de Santiago está moi presente. Os antropólogos, lembro agora un traballo lido hai tempo, que decía que nun local, creo que perto de Viñais, cando falecía alguén, o primeiro que facían era calzar os zapatos para que pudese calcorrear os Camiños de Santiago. Bueno, non me vou enredar, porque senón é simplemente un mapa que de algún xeito recolle esta información de maneira gráfica. A presencia importante da devoción a Santiago está moi ben reflexada neste esboto. É un esboto que se descubriu hai un ano, dous anos, tres anos na Catedral de Santiago. Atoparon na Catedral de Santiago. Non é frecuente atopar exvotos nos que aparezca Santiago como protector. Non é habitual, polo menos no mundo español ou no mundo galego. Un exvoto que aparece e é portugués e está Santiago como protector e como administrador da curación desa muller enferma que aparece aí. Estamos a falar en 1751. Bueno, estas son un par de citas textuais, e vou rematando. A primeira é de Nicola Albani, 1945, fala da gran cantidad de peregrinos que hai na catedral. Realmente, lendo un texto como este, é difícil defender que as peregrinacións están en decadencia na época moderna. É difícil, difícil. É negar a evidencia, negar o que temos diante dos ollos. Bueno, pois, cando fala deses peregrinos, di gran concurrencia de toda España, Portugal, Francia e Alemania. É dicir, Portugal está colocada aí, no lugar de prestigio, é dicir, no lugar de preponderancia. E a segunda cita é moito máis significativa. É do padre Sarmiento, un benedictino que traballa e escribe a mediados do século XVIII, e di, fala do ano santo de 1745, e di, el concurso de gente, en especial de portugueses, fue tal que no alcanzaron a ver los viejos. Es decir, nunca ninguén mirou tanta xente, e especialmente portugueses que están vindo en romería a Santiago. E isto é o que nos explica fundacións particulares como esta. Esta é unha fundación en Vilar de Perdices, estamos falando, por lo tanto, de Montalegre, é unha fundación dos Morgados dos Sousas, unha familia fidalga. No norte está a casa, o pazo desta fidalguía está na beira do Camiño de Santiago, e no ano 1551 fundan un hospital para peregrinos, o hospital sería este que está aquí, xunto da súa casa petrucial. Nese hospital, que tería capacidade para entre 9 ou 12 persoas, moi ben equipado, vista ao documento de fundación, dábaselle aceite de oliva, caldo de polo e de cordeiro aqueles peregrinos que pasaban. No ano 1724 foi renovado, é dicir, esta familia renovou ese hospital. Eso quer dicir que alguén pasaba por ali, senón ninguén vai renovar un hospital que non se usa. Este é un documento, insisto, remato que xa me estou a pasar. Este é un documento publicado polo doutor Carrotero,
é unha relación do ano santo de 1773. E conta a gran cantidad de xente que ve. E entón di que, en canto se abre a Porta Santa, hai dúas fileiras de pobres que se poñen abeirando a entrada á Porta Santa, e entón di, e de allí en adelante non habría mochila portuguesa, es decir, está facendo referencia a peregrinos portugueses, es decir, están pedindo esmola a quen? A portugueses, mochila portuguesa, obviamente, o fardal onde levaban os peregrinos a súa alimentación. E non deixaron tamén de quedar cautivos máis de 2 millóns de confites lusitanos e algunos reis desta nación. É dicir, confites que traían, e reis, obviamente, a moeda, fai un xogo de palabras, a moeda que estaban dando estes portugueses, peregrinos. Bueno, estos son simplemente referencias dun inquérito parroquial que nos fala de dous padres, dous párrocos, que están a beira, a retorar esta beira do camiño, e di que, como todos os anos, estamos a falar, en 1775, están gastando moito diñeiro en dar esmola a eses peregrinos que pasan e que baten a porta pedindo axuda, que pedindo auxilio. E xa para rematar, dúas referencias, dúas entradas de doentes no Hospital Real. Estamos en 1745-1760, un día primeira. Damiana Esmequina, soltera, hija de Amaro García y de María Antonia de Silva, naturales de la ciudad de Lisboa, Reino de Portugal. Trajo guardapiés de valleta, otra saya de camellón, jubón de valleta, dos camisas, medias de lana, dos lienzos blancos, todo usado. Su bordón y esclavina y un sombrero nuevo. Aquí tenemos una peregrina portuguesa que obviamente entró y fue asistida, entró el 15 de junio, esa iuxa curada en el 1 de junio. Y la segunda, se halló una pobre en la Puerta Real muerta, sin saber cómo se llamaba ni de dónde era, solo sí parecía portuguesa. Era de edad de 60 años, poco más o menos, y vestía farrapos. Son dos caras de una peregrinación que va a continuar durante el século XIX. Cierto, el século XIX es un momento de crisis y un momento de caída de la peregrinación. Pero reparen ustedes en ese cuadro. Está tomado de la obra de Carlo Pugliese, El Camino de Santiago, en el siglo XIX. Los franceses prácticamente teñen desaparecido. ¿Quién está en el segundo lugar? Los portugueses. Prácticamente a quinta parte de los peregrinos que durante ese século, tomé 1825 para no entrar en el terreno de trabajo de mi distinta colega que va a hablar esta tarde. 1825 en diante, hasta 1905. ¿Quién somos o segundo colectivo que chega? Pues prácticamente a quinta parte somos portugueses. Por eso, como decía o noso mestre no mundo das peregrinacións, o profesor Cauchi, non é extraño que a Santiago de Galiza ten que ir de morto que non foi de vivo. Moitísimas gracias por las...